É dicir, vai ben é de vengativo, ou vengativa neste caso, ese argumento, ten pouco argumento, nunca mellor dito, porque ao final vostedes o que están facendo é votar en contra porque o PSOE votou en contra. Nós votamos en contra, e recordo perfectamente que falou o meu compañero Sergio, porque consideramos que é un chiringuito para darlle de comer a fins ao Partido Popular, e aproveitan estas talas masivas que están facendo ahora en Porriño, que van a facer para lucrar e baixar o precio da madeira. Por iso votamos en contra, que non ten nada que ver ca reforestación que planteamos na moción do Partido Socialista, que non ten nada que ver. E confunde o touciño que a velocidade, totalmente, cando fala disto, sí, porque estáse basando nunha votación e temos uns argumentos para votar en contra dunha idea ou negaba a votar a favor que consideramos que é boa e ben que ni pintado ahora mismo. Despois de desbrozar, facer un replanteo con reforestación de árboles autóctonas, xa me dirá que por que vota en contra. Podo entender que me diga, pois non temos cartos, vale, non temos partida económica, vale, perfecto, pero non, porque votaron en contra do convenio que se haga, é dicir, inexplicable. Bueno, lamento que teñan esa decisión, ustedes se equivocan outra vez, pero bueno, non me sorprende esa decisión que toman vostedes cas moción do Partido Socialista.